Bos días a todos e gracias por cubrir este acto, porque con este acto divulgades o que Melide e todas as actividades que nesta vila se fan. Presidente, moitas gracias por vir, conselleira, director xeral, delegada. Sin dúbida alguna, falar de camiño e falar de economía, falar de riqueza, e o camiño ligado á xuventude, pois imaginadevos, é vitalidade e é futuro. E o futuro vémolo pois con estes rapaces que están aquí cada ano neste campamento que temos gracias á Xunta de Galicia, e que supón que o nome de Melide vaya por distintas partes de Galicia, pero aparte os campos de traballo que porque o segundo ano consecutivo os temos aquí na nosa vila, pois supoñen que aparte Melide sexa internacional. Falar de voluntariado e falar é sinónimo de solidaridade e de dan o todo porque dan a súa experiencia, informan, fan traballo, pero ao mesmo tempo reciben valores, os valores que nos dan os miles de peregrinos que pasan por o Camiño de Santiago. Participamos en todos os programas da Xunta, participamos tamén no programa de voluntariado da Dirección Xeral, son mozos de aquí de Melide que cada día fan un traballo boísimo e que lles vai a servir, sin dúbida algunha, na súa vida pois como un reto máis e seguro que van a querer repetir. Sin máis, Presidente, moitas gracias e que siga dentro da Xunta de Galicia apostando polos campamentos, polo voluntariado e polos campos de traballo. Moi ben. Moi ben, bons días a todos para a Xunta de Galicia, para a Consellería de Traballo, Benestar, para a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado. É un placer estar en Melide. É un placer estar en Melide porque estamos no corazón xeográfico de Galicia. É un placer estar en Melide porque estamos nun cruce de camiños, os camiños que van a Santiago, que van a Lalín, que van a Coruña, que van a Lugo. Estar en Melide é estar nun dos lugares máis importantes do Camiño de Santiago, porque aquí se cruza o camiño primitivo do Oviedo e o gran camiño francés, por onde percorre máis do 80% dos peregrinos. Estamos a piques do Día Grande de Galicia, estamos a piques do Día de Santiago, estamos, por lo tanto, nun dos lugares emblemáticos dos camiños de Santiago e no corazón xeográfico de Galicia. Estamos en Melide, querida alcaldesa, donde hai tradición xacobea, donde hai gastronomía, donde hai fermosura de espacios, donde hai unha área recreativa de Furelos, donde hai un castelo e donde está a Capela do Carme. Como es, alcaldesa, vimos ben documentados sobre todas as capacidades do corazón xeográfico de Melide, perdón, de Galicia. Que é Melide? Melide convértese, polo tanto, tamén hoxe, e por eso queremos estar aquí, no referente da xuventude. No referente da xuventude de Galicia, no referente a xuventude tamén de varias partes de España e tamén no referente de xuventude de distintos países do mundo. Hoxe Melide acolle tres iniciativas: un campo de traballo, Hospitaleiros do Camiño, un campamento juvenil en bicicleta pola natureza e unha actividade de voluntariado Melide no Camiño. Melide, polo tanto, como decía a alcaldesa, é unha localidade axeitada para os intercambios internacionais e o campo de traballo internacional Hospitaleiros do Camiño. Hai unha serie de mozos e mozas que non só son de Galicia, senón tamén son do resto de España, de Canarias, de Andalucía, de Rioxa e de países como Turquía, como Rusia, como a República Checa ou como Francia, que están facendo a traducción das guías de Melide aos distintos idiomas dos seus países. Estamos, por lo tanto, neste campo de traballo tamén cuidando o Camiño de Santiago. Cuidando o Camiño de Santiago, facendo mellora dos tramos da ruta, facendo traducción, información, en definitiva, facendo que Melide se coñeza no resto do mundo a través do Camiño francés e a través do Camiño primitivo de Oviedo. Somos conscientes, sin dúbida, que estas experiencias se poden utilizar para intercambiar entre a xuventude os seus valores, a súa forma de ver a vida, e o campo de traballo é un dos recursos máis importantes de toda a actividade de campamentos de verán que fai a Xunta de Galicia. As vantaxes están claras: a educación non formal, a educación que non se aprende nos libros, pero esa educación tan fundamental para complementar a educación regrada, a educación dos servizos públicos educativos. Os campos de traballo neste ano 2014 da
cabida a 649 rapaces e rapazas, 649 prazas, 400 delas en 14 campos de traballo en Galicia e 250 delas en campos de traballo fora, 100 no resto de comunidades autónomas e 148 en 27 países do mundo que están cofinanciados entre as familias e a administración autonómica. Decía tamén que a segunda actividade que hoxe se dá cita aquí é un campamento en bicicleta pola naturaleza, onde participan ao longo de todo o verán 180 mozos entre 12 e 17 anos, e en total o número de plazas que oferta a Xunta de Galicia en campamentos de verán son 7.700 plazas este ano 2014. Os campamentos de verán da Xunta que tense convertido nun referente a nivel estatal. O conxunto de actividades entre voluntariado, campamentos de verán e outras actividades cos xoves supoñen 8.266 plazas neste ano 2014 e mobilizamos casi 2.300.000 euros. Campos de traballo, campamentos de verán, intercambios con outras comunidades autónomas e tamén actividades de rapaces de máis de 18 anos que están combinando o voluntariado con un traballo e un recoñecemento da Xunta de Galicia por ese traballo. O terceiro proxecto definitivo que hoxe se dá cita aquí é un proxecto de voluntariado. Voluntariado Melide no Camiño, con voluntarios do Concello que se enmarca dentro da aposta do voluntariado da Xunta de Galicia en toda a comunidade. Este voluntariado juvenil é un servicio pioneiro en España, é un servicio que desenvolve a Lei de Voluntariado da Xunta de Galicia, no que están traballando 736 mozos neste verán 2014. Estamos en 54 concellos, colaborando con 68 entidades e aprendendo a traballar durante o verán e o traballo intentando ser unha fórmula de aprendizaxe e unha fórmula de divertimento e tamén unha fórmula de colaboración social. Por tanto, estamos enriquecendo os currículos dos rapaces que están aquí, están aprendendo, están traballando, se están educando, se están relacionando con outros rapaces, están en definitiva vivindo fora das súas casas e aproveitando o verán para mellorar a súa personalidade e ser persoas máis solidarias, máis formadas e con maior facilidade de comunicación co resto dos rapaces e rapazas que se conforman na súa familia durante o verán. Todas estas iniciativas buscan, como digo, a educación non formal. A educación non formal é a conciliación. Tamén os pais e as nais teñen dereito a poder conciliar durante o verán o seu traballo e a súa familia. E por iso estamos reforzando o apoio ás familias a través destos campamentos de verán con estas máis de 8.000 prazas. Este é un dos obxectivos do plan demográfico, sin dúbida, a conciliación da vida familiar. A pasada semana aprobábamos unha iniciativa máis deste plan demográfico que consiste en que sexa gratuita a segunda matrícula para o segundo fillo nas escolas públicas galegas, escolas públicas infantís, cando a renta per cápita non supera os 7.500 euros, digo per cápita por persona ano. Vamos a seguir traballando no apoio ás familias, de feito os incentivos por fillos os subimos a 360 euros. Durante a crise económica fomos quen de incrementar un 62% as prazas de educación infantil, as prazas nas garderías públicas infantís de Galicia, e tamén casi un 30% o orzamento adicado ao cheque infantil, é dicir, a esas garderías privadas onde os pais poden con ese cheque decidir, se non hai garderías públicas preto da súa casa, a que gardería privada poden mandar o seu fillo ou a súa filla. Vamos a seguir traballando porque a conciliación familiar forma parte da Estrategia Juvenil 2014-2016 aprobada polo Goberno, que son 344 millóns de euros do conxunto das consellerías e 450.000 mozos e mozas pasarán a través dos servicios que ofrecemos entre o ano 2014 e o 2016 por este tipo de actividades, por campamentos de verán, por campamentos de traballo, por accións de voluntariado, en definitiva, as familias e a xuventude é o futuro de Galicia. E por iso, a pesar desta situación económica complexa
que todavía estamos viviendo en España, que estamos viviendo en Galicia, estamos destinando una serie de recursos, priorizando esos recursos para buscar esa conciliación familiar e ese apoio á xuventude. Quixera, para finalizar, amosar a satisfacción por ver Melide nun cuidado, por ver Melide cheo de peregrinos e por ver Melide antes das festas do Apóstolo, pois como está no mes de xullo e agosto de cada ano, é dicir, cheo de xente. Este ano máis que o ano pasado máis que o ano anterior, e vamos a ver se este ano podemos formar unha cifra importantísima de peregrinos que percorren Galicia, que percorren os camiños de Santiago por toda España, e acreditar xa no mes de xuño xa se acreditaba que a maioría dos peregrinos que nos visitan xa son estranxeiros. É dicir, que ese objetivo de que rapaces, homes, mulleres de todo o mundo percorran os camiños de Galicia se está conseguindo neste primeiro semestre do ano 2014. Vamos a ver como queda o balance de durante todo este ano 14. Grazas á Corporación de Melide pola súa acollida, noraboa a alcaldesa por ter neste momento o Melide como unha das capitais da xuventude de España. Moitísimas gracias aos monitores e a xente que cuida os rapaces, e moitísimas gracias aos voluntarios por acreditar que se pode ser útil tamén nos tempos de lecer, nos tempos de descanso. Moitas gracias. Que sacas desta experiencia? É a primeira vez que ves aquí? Que opinas? Como pasaron os días? Eu xa vine en 5 veces a este tipo de campamentos que organiza a Xunta. Sirve para a convivencia entre persoas, para conocer a outras persoas, para reaccionarse mellor, para saber incluso a independencia persoal que temos cada un de nós. É unha experiencia increíble.